Rescatan a 12 tripulantes dun barco con base en Ribeira que naufragou polas Azores. O Lajes do Pico, barco con base en Ribeira pero con bandeira lusa, naufragou este martes polas Azores. A bordo ía unha tripulación de 12 mariñeiros que foron rescatados sans e salvos polo algamar. A embarcación que rematou por afundirse despois do rescate, a tripulación, data do 1999 e conta con 30 metros de eslora. Según indican dende Europa Press, a embarcación activou unha baliza solicitando o rescate. Ata o lugar desprazáronse a corbeta Antonio Enes, a da Mariña Portuguesa, e a aeronave C-295 da Forza Aérea Portuguesa, ademais do propio algamar e outros pesqueiros da zona.